Caneiro, un dos grandes escritores da nosa terra, multipremiado, escritor, articulista, que non fixetes, Carlos. Estamos super orgullosos de ti. Que saibas. Moitas gracias. Que saibas. Moi amable, gracias. Bueno, estamos aquí no Liceo, con contos e cantares no camiño. Como vai ser isto? Un novo invento de Emilio Rúa máis eu, que, como sabes, levamos moitos anos facendo recitais en moitos lugares. Sí. E esta vez quixemos reinventármonos no camiño, que ese sea o camiño o nexo de unión. Bueno. Mesturar a emoción que dá o Camiño de Santiago coa emoción que intentamos transmitirnos coa nosa poesía, as nosas cancións, os nosos relatos. A forza da palabra sempre, non, escritor? Sí, a palabra importa máis do que parece. A palabra, ao final, é que nos define, e as palabras pronunciadas son as que non poden volver atrás. Por iso eu sempre escollo e quero escoller as palabras fermosas, as palabras que infunden a beleza e os grandes valores do ser humano. Tratades un pouco de infundir ánimo, decíades, non? Na misiva. Como ides facer? Pois coa nosa poesía e coas nosas cancións. Pasamos unha época moi dura todos, sí. Dende no ano 20 ata agora. O último que podemos facer os artistas é expandir ao pesimismo, todo o contrario, nós somos optimistas e queremos que a esperanza, as portas abertas, as novas luces que parecen que están xa aquí con nós, se estean presentes en todas as persoas que acodan a nosos recitais. Pois que ese brillo que ti lle infundes as túas palabras chegue a todos. Moitísimas grazas a vos, sois moi amables. Gracias, Carlos.